boas a todos e a todas. Só quería compartir con vos a maravillosa noticia que me deu o Galician Film Forum de Londres fai ben pouco. Estaremos presentes o día 5 de abril con Matria, acompañados nun programa que inclúe tamén a maravillosa película de Xiana do Teixeiro, Todas as mulleres que coñezo. Sí, o 5 de abril no King's College de Londres ás 7, nunha cita moi especial para min, que me fai moitísima ilusión compartir con todos vos, pois Londres foi unha cidade na que vivín 8 anos e os compañeros e compañeiras organizadores actuais do Galician Film Forum foron e son compañeros e compañeras meus, co que, bueno, é toda unha alegría inmensa e gustaríame compartila con vos, así que animádevos, Matria, Todas as mulleres que coñezo, día 5, no King's College ás 7. Ali nos vemos. Chao, un bico.